A onde imos ir hoxe? A piscina. Eu coa miña familia falo en galego. Hola, bo día. Mira, quería levar as mesmas noces que a semana pasada. Moitas grazas. Eu fago a compra en galego. Teño que marchar a traballar, pero se queredes vémonos despois na casa de Elena. Eu coas miñas amizades falo en galego. Veña, vémonos, chao. Sí, estamos rematando os detalles finais e a próxima semana quedamos e vemos todo. Eu coa miña clientela tamén falo en galego.